Pois eu son Pablo López, teño 25 anos, son nado da cidade da Coruña, aínda que moi cedo marchamos para Culleredo. Estudei Belas Artes na cidade de Salamanca e fai 2 anos regresei a Galicia con un proxecto cultural que agarda activar actividades culturais autónomas independentes en lugares afectados polo centralismo. O meu propósito, como mencionaba antes, o meu propósito é levar a cabo proxectos culturais que se sean capaces de mesturar as diferentes habilidades e aptitudes que ten a cultura galega. Unha das maiores que eu investigo e coa que máis traballo e teño máis experiencia nestes últimos anos é coa cultura mariñeira da Costa da Morte e toda a industria tradicional que ten ao redor, que inclúe máis aló das cofradías, as redeiras, as palilleiras, as cofradías de marisqueiras, etc. Toda a industria productiva da zona e enriquecela e do mesmo xeito enriquecer a cultura e o arte a través do legado destas industrias e das persoas que integran estes traballos que atesoran un legado que en moitos casos non é escrito, senón oral ou físico en algúns casos, como é no caso das marisqueiras, que teñen unha práctica moi física e que pode servir tamén de inspiración para moitas das prácticas artísticas contemporáneas. Pois penso que a miña trayectoria artística e no emprendemento cultural impacta en Galicia no xeito en que aproveito as industrias tradicionais e o coñecemento antiquísimo que persiguen estas persoas traballadoras do mar e o integro nas prácticas artísticas contemporáneas, que penso que é unha moi boa ferramenta coa que contamos na contemporaneidade para analizar problemáticas que ata tempos anteriores non sabíamos como analizalas. Do mesmo xeito, a arte contemporánea ten a habilidade de incorporar tanto a xente fora do arte como elementos fora do arte, polo que en sí mismo a habilidade esta que ten o arte é do máis interesante para analizar a situación actual. Entón, agardo que a miña trayectoria, tanto co que fixen como que poda facer no futuro, poda impactar positivamente en Galicia e facela máis grande.